calquer mostra que teña algún tipo de anomalía que afecte a calidade dese leite para o consumo humano, que siga o proceso de penalización. Unha leite que detecta antibióticos ten que ser desechada e ten que ser penalizada. Estamos falando de que, ao non poderse manter ao longo de todo o proceso a cadena de frío, porque houve caída brusca e os gandeiros tuveron que utilizar, ou incluso que tiña un grupo electrógeno ou que tiña a propia toma de forza do trator para atender outras circunstancias graves, como era atender o tema do ordeño, pois non pudo facer frente nin á enerxía necesaria po tanque de frío, nin siquiera pos seus arcos de conxelado. Por lo tanto, o que pretendemos é que se hai unha caída na bacterioloxía que non afecta ao consumo, que non afecta á sanidade, que non se utilice como arma de desconto económico. Na maior parte das industrias o efecto sería menor porque se teñen en conta as muestras de todo o mes, pero hai industrias que no contrato, por unha sola mostra, poden establecer unha penalización, como é o caso de Inlay. Polo que dicimos é que estas mostras vamos a propoñer na directiva do INLAC, onde estamos paritarios industrias e gandeiros, que as muestras destes 2 días, que son como consecuencia unha causa de forza maior, non se teñan en conta, se anulen a efectos no que influyen no precio a pagar do leite.